Esta é a historia dun pavo e da súa travesía nun tempo escuro cheo de dificultades. E de como a través das artes puido sobrevivir e contalo para que todos nós sexamos testigos desta historia. Soan tambores na escuridade. Xa non podo máis. Aquí non hai pan que levarse a boca. Aínda por riba, téñeme prohibido usar as cores para pintar. Nisiquera música deixan xoar. Marcharei no próximo barco, mais que tristura deixar Galicia. Menudo viaxe máis longa. Estou mareada de tanto vaivén. Pero que é iso que soa? Pes, para que os quero se teño alas para voar? Pinto a miña propia realidade. O artista debe de crear un mundo novo. Que ritmo tan pegadizo. Por fin vou poder ser un artista de verdade.
¡Ay, América! ¡Ay, América! Vais quedar en América? Pois non sei, Frida. A verdade é que tengo moita morriña. Normal, xa levas un cantos anos aquí e aprendistes moito. Sí, gracias a vosa axuda puiden expresar o meu arte. Xa o tiñas dentro, só necesitaba un empurrunciño. Non crees que é hora de mostrar todo aprendido en la tua tierra? Seguramente necesitan de ti y que les ayudes a superar estos malos tiempos. Ten razón, Frida.
De nada vale estar agotado todavía. Volveréis y comenzaréis a revolución artística. ¡Eso es! Gracias una vez más. Alabó miña terriña. ¡Ay, Galicia, miña terra, meular! Thank you.